Seguimos con cinema das xeracións máis novas que van a trabajar de tanto os institutos da categoría juvenil participaron o Instituto de Manuel Murguía da Teixo, que é un habitual colaborador noso, hai 12 curtas en total do seu centro. Tamén hai unha curta do Puga Ramón, da aquí de Coruña, e máis tamén do Agua do Orzán. Así non foi a continuación, pero primeiro, imos proxectar a unha curta moi especial da animación de stop motion que fixeron o alumnado do Instituto de Cañadas de Londres para celebrar os 25 anos na que se pode estudar lingua galega en Londres, dentro desta rede de institutos de español que hai por toda Europa. Para celebrar o 25 aniversario, a la pasada, crearon esta curta, penso que é un espazo para poder vela, para poder coñeceros un pouco máis, e tamén para, desa forma, tamén estreitar un pouco os nosos vínculos, que xa no pasado se colaboran tamén moitos momentos. Así que vos deixo con esta curta para empezar, e despois a continuación comeza a categoría juvenil.